Estamos aquí en Madrid miles de delegados e delegadas da CIG e máis da maioría sindical de Euskadi para amosar o noso rexeitamento máis profundo ao pacto acadado polo goberno, a patronal e a Comisión UXT. Trátase realmente dunha venta destas organizacións sindicais, o que supón recortar as nosas conquistas sociais, fundamentalmente no que ten que ver as pensións. Veñen de acordar, como é sabido, que nos imos ter que xubilar aos 67 anos en lugar dos 65 anos e que a nosa vida laboral, polo tanto, se vai ver prolongada e ao mesmo tempo as nosas pensións vanse ver reducidas e será necesario traballar como mínimo 37 anos para ter o 100% da pensión. Pero non só isto, senón desde a perspectiva do ensino realmente estamos ante un pacto, un acordo que vai supor un retroceso sin precedentes. Vaise liquidar a nosa posibilidade de xubilarnos anticipadamente. Aí está a proposta de armonización do que é a lei de Seguridade Social coa lei de clases pasivas, que aínda que se vén de dicir que se retirou, sabemos de antemán que único e exclusivamente que se trasladou foi para promulgala con posterioridade despois das eleccións municipais e que vai a supor, se non somos capaces de parar, que non nos poidamos xubilar aos 60 anos, con 30 anos de servicio, que teñamos que traballar hasta os 67 anos para xubilarnos e que para acadar a máxima pensión posible temos que traballar 37 anos en lugar de 35. Como sinantes, está claro que desde a CIGA non imos baixo ningún concepto desde a CIGA Ensino a asumir esta involución, este retroceso, e polo tanto xa estamos aquí para amosar aquí na capital do Estado que non estamos dispostos a claudicar e como galegos, e como ensinantes, e como traballadores e traballadoras seguiremos evidentemente combatendo esta reforma até que conseguirmos que polo menos continuemos tendo as garantías de prestacións que tiñamos ata agora, que continuemos tendo as garantías de pensións que temos ata agora, porque non estamos dispostos a que se liquide pois o que xa é o sistema público de pensións e que se liquide pois as conquistas que tanto tempo e tanta sacrificio e loita nos costou conseguir. O que contaches na roda de prensa. Bueno, o que fixemos foi expoñer os motivos que nos levan a estar convocando esta manifestación hoxe aquí, que é unha manifestación histórica, é dicir, por primeira vez os sindicatos nacionalistas das diferentes nacións do Estado español, das nacións periféricas, estamos aquí a manifestarnos para por claramente de manifesto o noso rexeitamento a estas reformas e estas medidas de recorte que está a adoptar o goberno español e tamén para por de manifesto de cara á opinión pública española de que existe un sindicalismo representativo, un sindicalismo con capacidade de movilización, un sindicalismo alternativo que poda representar Comisións Obreiras e UGT, un sindicalismo que non entramos en esta política de colaboración co poder, de pacto e de entreguismo, non? Parécenos que nun momento como este, no que está habendo unha política tan dura de recortes de dereitos da clase traballadora, é fundamental a movilización social e é fundamental dar o debate ideolóxico no sentido de que temos que promover un cambio de modelo económico e social. Este modelo económico e social do capitalismo neoliberal é un modelo desde o noso punto de vista fracasado, é un modelo que perxudica claramente os intereses da maioría social, que son os traballadores e traballadoras, e polo tanto temos que ser os traballadores e traballadoras a través da movilización social, pois sentar as bases do que ten que ser un modelo económico moito máis xusto, moito máis solidario e moito máis democrático. Falabais na roda de prensa dun goberno que dicta, o sea, que lexisla o dictado do capital. Sí, eso é evidente. Eu creo que tamén que hoxe a maioría social ten moi claro de que non é a clase traballadora, non son os salarios, nin as pensións, nin o gasto público o que xenerou esta crisis económica. Esta crisis económica xenerouna o capital especulativo, xerouna precisamente esos señores que son cos que se reúne habitualmente Zapatero, que é os representantes da oligarquía española, a cal Zapatero que fai é darlle conta das reformas que está a facer, se lle gustan ou non, pedirlle deberes e seguir cumplindo pois cos deberes que lle marca a oligarquía española, que son verdadeiramente os culpables desta crisis económica, e para ese sí que non se está adoptando ningún tipo de medida, non? Nós, nese sentido, Somos moi críticos co pacto social que firmaron Comisións Obreiras e UGT, porque nese pacto, curiosamente, o que se aceptan son aquelas propostas que ten o goberno, a banca, que ten esa oligarquía para a reforma, en materia de reformas laborales ou das pensións ou da negociación colectiva, pero as políticas que había que adoptar, que poden afectar precisamente os intereses desa oligarquía financiera, eso sí que non se toca e non aparecen por ningún lado. Sí, decíais tamén que outro sindicalismo é posible, non? Sí, eu creo que nós estamos demostrando na nosa práctica diaria, combatendo todos os días nas empresas pois os intentos que hai de recortes do emprego, de defendendo realmente uns salarios dignos nun momento que son máis necesarios que nunca para reactivar a economía, e pois eu creo que o demostramos tamén nas propias convocatorias de folga xerais, na que en xeral, a pesar da enorme oposición que hubo ás mesmas por parte pois, do poder económico e político, mesmo de moitos medios, dos grandes medios de comunicación de masas, nós entendemos que a resposta en xeral foi positiva e estamos convencidos ademais que si seguimos en esa línea vai haber cada vez máis traballadores e traballadoras que se sumen a esa contestación social, porque xa están vendo que esta política de reformas desde logo non está servindo para combatir a crisis económica, sino o que está servindo é pa que aqueles que a provocaron en plena crisis económica pois obteñan moitos miles de millóns de euros de beneficios. Se manifestádevos con catalanes, con vascos, con canarios, canarios, pedindo tamén que a negociación colectiva non se impoña dende... Sí, a negociación colectiva é un arma fundamental na mans dos traballadores e traballadoras para mellorar as súas condicións laborais, pero para que eso sexa así ten que ser unha negociación colectiva próxima, unha negociación colectiva participativa, unha negociación colectiva que promova a mobilización cando sexa necesario para mellorar esas condicións laborais e sociais, e a negociación colectiva que pretenden con esta reforma é unha negociación colectiva cada vez máis centralizada, máis burocratizada, unha negociación colectiva limitada ás cúpulas sindicales, unha negociación colectiva que non conta precisamente ca participación dos traballadores e traballadoras, e esa é unha negociación colectiva morta, non? Entón a negociación colectiva ten que estar próxima aos traballadores e traballadoras, por eso nós reivindicamos que esa negociación colectiva ten que ser unha negociación plena e no ámbito dos marcos das respectivas nacións que compoñen o Estado español. Reivindicamos o dereito a decidir as nosas condicións laborais e non estamos dispostos a aceptar que esas condicións laborais nos veñan impostas ou ben vía decreto ou ben vía acordos da patronal estatal ou das cúpulas sindicales de Comisións Obreiras. Hoy es un día histórico. Por primera vez las organizaciones sindicales de las naciones periféricas del Estado estamos aquí a manifestarnos en Madrid delante del Ministerio de Trabajo para que el gobierno español, para que la opinión pública española tomen nota de que no todos los sindicatos que actúan en el Estado español están vendidos al poder y a la patronal. Existimos organizaciones sindicales con introducción social, con capacidad de movilización, que estamos dispuestos día a día a defender los puestos de trabajo, a defender unos salarios dignos, que estamos dispuestos a hacer huelgas generales como hicimos en contra de la reforma laboral, de la reforma de las pensiones, la última el día 27 de enero, mientras otros, con premeditación, nocturnidad y alevosía, se vendían a la patronal y traicionaban a la clase trabajadora. En este momento de crisis sigue siendo prioritario, sigue siendo fundamental la movilización, la lucha, sigue siendo fundamental hacer ese sindicalismo al que Comisiones Obreras y UGT renunciaron. No hay más que ver el pacto social que firmaron, ese acuerdo social y económico, un acuerdo que llama a la desmovilización en un momento en que es clave la movilización, un acuerdo que renuncia a luchar por un modelo económico y social alternativo, en un momento en que es fundamental que las organizaciones de clase denunciemos este modelo de capitalismo neoliberal, opresor, injusto, insolidario, que acumula la riqueza en pocas manos. A eso renunciaron también Comisiones y UGT firmando este pacto, a dar la batalla por un nuevo modelo económico y social. No es casual que en ese pacto no figure ninguna de aquellas medidas que podía resultar mala, que podía molestar al capital financiero. No se habla de subir los impuestos a las grandes fortunas, de subir los impuestos al capital, de recuperar el impuesto de patrimonio, de acabar con los paraísos fiscales. No se habla tampoco ahí de rematar con esta política de privatización de empresas y servicios públicos. No se habla de crear una banca pública, no se habla de incrementar el investimento público, productivo para crear realmente empleo. De eso no se habla, no se habla de nada que pueda molestar al capital financiero. No se habla de nada que pueda molestar a esos con los que se reúne frecuentemente el señor Zapatero para darle cuentas y para que le pasen los deberes de lo que tiene que seguir haciendo. Esos son los culpables, no la clase trabajadora. Los culpables es la oligarquía financiera y a esos son a los que hay que meter mano y tomar medidas contra ellos. No falta dinero, sobran ladrones. No falta dinero, sobran ladrones. No falta dinero, sobran ladrones. La política de recortes del gasto social, las políticas de privatización de empresas y servicios públicos, las políticas de reforma laborales y de la reforma de las pensiones, todo eso tiene una misma estrategia y es consolidar este modelo de capitalismo neoliberal, favorecer a los especuladores, a la banca, a las grandes empresas, transferir recursos del Estado y de la clase trabajadora al capital. Y en esa estrategia tenemos que ver también la reforma de la negociación colectiva que están negociando en estos momentos. Una reforma que por la vía de la centralización de la negociación colectiva pretenden burocratizar más, apartarla del control de los trabajadores y de las trabajadoras, apartarla del control de aquellas organizaciones sindicales que no compartimos el modelo sindical de Comisiones Obreras y UGT. Pretenden matar un arma fundamental de la clase trabajadora para mejorar sus condiciones laborales y sociales. Por eso venimos aquí, los trabajadores de Galicia, de Euskadi, de Cataluña, de Canarias, a decir que tenemos derecho a decidir nuestras condiciones laborales y sociales y que no estamos dispuestos a que nos las impongan vía decreto o vía pacto de las cúpulas de la patronal y de Comisiones y UGT. Compañeros y compañeras, tenemos que continuar nuestra lucha y tenemos que tener un objetivo claro. Solo la movilización de la clase trabajadora puede tirar abajo este modelo económico y social tan injusto y tan insolidario. Solo la lucha de la clase trabajadora puede conquistar un nuevo modelo económico y social que sea favorable a nuestros intereses, que garantice derechos básicos a la mayoría social, como el derecho a la enseñanza, como el derecho a la sanidad, a la vivienda, al empleo, a la paz y a la soberanía de los pueblos. Esta es nuestra lucha, esta es nuestra utopía, pero esta también es nuestra esperanza. Compañeros y compañeras, viva la lucha y la solidaridad de la clase obrera.